juntámonos, así, un principio, que éramos máis xente que agora, que había muita xente da casa. E ordenamos este, eu, outro máis, pois, vamos levar este, que parece que é unha pena que non tenha locais. Entón, empezamos a abrir manos a obra, traballábamos gratis, Eu recordo un pouco de atrás, recordo un pouco, bueno, recordo como de Celestino, do próprio tal, e do que teña sentido tamén aos meus avós, que primeiro que lle daban arroz a comer. E depois pasaron a Medellín Celestino, a eso do callo, a carne, que eran os que lle daban, e depois ficando empezamos todos os vecinos a facer para todos, todo para todos. E ficando continuamos e seguimos continuando. Aí estaba todo cheio de barro, de terra, tantos anos parada, tiraban o tallado, limpiaban as silvas, botaban o tallado de madeira, que conseguiu todo ese outro de Mancarián, todo ese outro de Viguetas, un enemigo. E depois, ordenamos, fixamos aí uns callos, os da parroquia, ordenamos que non tiñan vergonza de comerlos, así que non había flores, non claro, nos éramos todos máis ou menos. Empezamos o primeiro ano con 50 kilos, ese ano chegou máis ou menos, o segundo ano xa non chegou a nada, que foi que repartindo, e depois xa empezamos a botar, hasta ahora que están botando isto, están botando, que sin eu, hasta 100 kilos que están botando. Son 300. E depois meten o que é a carne correspondiente, e tal, bueno, enfim, está saliendo todo de maravilla de momento, nada máis, estamos encantados con a nosa vestiña. A miña pai, unha tendillas a cantar, a bailar, a charanca, por aí, o peiteiro, que quería, e ficábamos aí, que estamos de maravilla. Desde aí, pois, documentando, hasta hoxe. Eu acordo a comida dos pobres cando viñe aquí a romería, a misa, a fejía, vía solo para o que eran os pobres, porque andaban polas portas pedindo unha limosna ou eso. Non había máis que pobres e sentábanse todos por esa parede de riba e máis de baixo. E aqueles pobres comendo os calliños aquí, ás veces orballando ou chovendo, e comendo, e nos mirando para eles, claro, mirando porque era unha nova, era só unha vez cada ano que se podía ver como se fora unha corrida de toros ou como se fora, con perdón. E o cura iba por mirando como comían a tal. Non eu, eso, acordo eu, pero que non daban de comer pão como nós, como este. Era só para os pobres. Era só para os pobres. Iso era o que eu acordo. Pero era bonito, dentro da pobreza, era bonito ver como se trataba a esta xente que non tiña hogar, nin onde dormir. Dormían nos cobertizos, entre a palla das vacas e o estrume, debaixo do carro das vacas, o famoso carro galego de toda a vida. Había os cofrades, non era? Que eran os que cobraban os cartos para o millo, Sí. Viniese todos, juntaban os cartos para eso, para facer a comida dos pobres. Sí, e de repente acabaronse aqueles pobres a andar polas portas. Non había que me fixera, se estaba chegando o día, xuntámonos tres compañeros, empezamos a pedir, e fixamos a festa, pero non fixáronos así para todo o mundo, só o callo para os pobres. Non é como agora que fan para todo quanto queiren que veñan de fora e todo, era só para os pobres. Lémbrome cando era pequeno que xa viño San Cristóbal, porque a miña familia está moi vinculada á parroquia de Carnés. Meu avó naceu aquí na parroquia de Carnés e miña nai pasou moito tempo na casa da súa avoa. Cando viñamos de pequeno, aínda non se celebraba a festa dos callos como se celebra hoxe en día, porque se recuperou a principio dos anos 80. Non había platos como hai agora, nin cacharros. Traían esa lata, chamaban a lata da peseta, porque cando custaba unha peseta vacía. Nas feiras, enchían aquelas latiñas e comían nesas latiñas. Si, o amediaban, bueno, máis ou menos o que lle correspondía para un comensal. Sí. E daquela contaba a miña nai, contaba a meu avó, contaba os maiores, que na víspera de San Cristóbal, como o día de hoxe, os tempos da fame, despois da guerra, que duraron moitos anos, ata pasados os 60, a xente que andaba a pedir polas casas se lles convocaba precisamente aquí na cerca e se lles daba de comer os callos de San Cristóbal, non? Era unha forma de contribuir con eles tamén a celebrar o día da festa, non? É unha forma moi solidaria que fala moi ben pois da sociedade daquel tempo, non? Se empezou con aquela tradición de facer a fejía para todos que viñeran,
a comer os callos aquí. A festa. A festa. Pero tampouco non había esta cousa que agora había, non era unha tradición como a hoxe, que hoxe aquí é unha nube de xente. Pasados os anos se recuperou a festa dos callos tal como a vemos agora, tamén coa mesma entrega, coa mesma participación da xente da parroquia de Carnés, que de alguna maneira celebra a gran devoción que teñen por esta festa, por estes santos, compartindo esta xornada previa cunha degustación de callos, non? Unha festa que non é unha festa moderna nin inventada agora porque alguén se lle ocorreu, non? Senón que é a festa gastronómica máis antigua de Galicia, non? Nós fixemos a nosa parte, agora tocaría a parte que non faga. Tocaría a parte que non faga. Hola, chamo Suso, soy o secretario da Comisión de Festas. Eu son Esteban e son o presidente. Son David, son vocal. Eu Manolo, son vocal tamén. Eu Manuel, son vocal tamén. Eu Manolo, o tesorero. O descarto. Eu non me chamo Manolo, chamo Santo. Manolo. Sí, esta é a Comisión dos Manolos. Sí. Eu levo 5 anos. 5 anos. Nós entramos este ano despois de estar un ano rompendo na cabeza. Porque ahora Queremos xente nova na comisión. Xente nova que se mete... Bueno, pero nós sempre colaboramos, sempre pusemos o noso treninho de nenes e sin estar na comisión. Eso sí. Ben vides canta xente aquí na comisión. Manolo leva 4 anos, non, Manolo? Eu levo 4 anos. Non levamos un. Pasábamos cansados. E ver aquí, que faz? Echaste limpio? Bueno, dous pés para un banco, me cago en Cristo. Pois ainda di que lle bebo moito. É a parte de nós, hai comisión en Suiza, que se piden alá, En Suiza. que hai que acordarse dele, que é Rubén do Camaño, que pide en Ginebra, Fabián, que piden de Lemón, Santiago, a Maslolo, que piden a Malas Mulleres, que piden en Tabanes, a Manolo, a Mas Domingos, o cubano, que piden en base, non? Si en Suiza pídese... A eses, mira, pídenos alá... Eses traballan con eses bueno, Rubén este ano ven a festa, Fabián tamén, pero normalmente non veñen a festa. Traballan todo o ano alá, a festa, e non veñen a festa. Non veñen a festa, non? Sí, sí. Mira que devoción. Así que, xa sabedes o que é a festa de Carles? É un pueblo moi unido, sabes? Sabedes, aquí cociñeiros son 10 ou 12, sabes? A comisión, pois, empezamos 4, ahora son 7, pero realmente son 7 cabezas visibles, o resto son hai 30, 40, 50 personas que traballan o día a día, que montan na taberna, que desmontan, que axudan, que todo. Para ser un puebliño pequeno, sempre digo, normal, a miña festa mellor non é como unha festa de Coruña, é unha festa de Santiago, pero que en comparación é moitísimo máis grande porque 300 personas facemos o que é unha festa como mellor un ayuntamiento como Carballo ou Camarías. Colaboramos todo o mundo, incluso desde o estranxeiro. Eu nunha época tuve en Suiza que pedir incluso a yugoslavos e rusos, xente de fora de Carnés e de fora desta región de Galicia, e cada un daba o que podía, pois non sei eu, 5 francos, había que andaba 10 francos, ao mellor que tiñamos yugoslavos traballando con nós en Liestal, no Baseland, pedimos para San Cristóbal, había que explicarlle moito de que se trataba, por que me pides carto? Claro, tens que explicarlle máis ou menos onde está ubicado ou situado a parroquia de Carnés, de San Cristóbal e tal. Conocedes San Cristóbal? Algún daba a cabeza, mellor un húngaro, empezabas de
a banear con este árbol que agora que fai vento. Pero non sabes que é o patrón dos condutores que leva un neniño un bastón pasando o río tal, e tumba de aquí e da colá. Por si, alguén me falou, e facemos unha festa, hai unha comida boa de porotos, callos, lojo, con carne e tal, para lle dar aos pobres que non teñen fogar, que non teñen seguridade social, que non teñen nada, que están perdidos polo mundo adiante, como se foran bichos salvajes na foresta. Bueno, pois veña, anota aí, Vladimir tal, 10 francos. Markovic Berlizar, ainda me quedan os nombres, Markovic Berlizar. Eu non che dou máis que 8, a min non mos das, Marco. Dasllos a este santuario, a estes pobres. O do Parranda e este levamos a tomar a Suiza e acaba pidindo por Suiza, claro. E levamos a Cristóbal. Entón, con que quería dar 300 francos? E dicía, dame máis, dame algo máis. El tiño xa escondido. E dicía, dame 300 francos. E dicía, non che podo dar os 300 francos, 300 francos, 30.000 pesetas. E dixería, pois mira, dille a San Cristóbal que lle das 500 francos. E así que claro, como lle quería tanto a San Cristóbal, pois sí, con eso podería conseguir os 500 francos. Por morriño, por decir, terra non así, por outra cousa, para moita xente que en Suiza, xente que non pasa que ter o orgullo de que haxe unha festa patronal como Diamante, porque outra aplicación trae, a xente que estaba fora, eu creo que se acordaba máis aquel día. Hombre, o que estaba en Suiza depende do traballo de educacións. Pero moito non vivo. Moito non se podían ir porque, claro, se coincidían as vacaciones, por lo que pedían para San Cristóbal, se coincidían, se se daba para San Cristóbal, mira, se se daba para San Cristóbal, pues pasabas. Tienes que perderlo. Diciendo San Cristóbal de aquí. Pero viñan todos moi contentos. Pues claro. Chegaban aquí o día os que estaban fora, e para eles era unha alegría, non, pero os contentos tamén, porque era unha sonrisa todo, todo, de alegría que tiñan. Veño por 2 días. A ver, eu tiña traballo aquí, fume para a Suiza, pero a condición indispensable que lle puxo ao meu xefe foi que eu tiña que estar o 9 ou 10 de julio aquí. Non me importa, o resto dos días, bueno, sempre chugo estar na festa, pero o 9 ou 10, que tal? Vale, díxome que sin problema, que intentarían facer o posible tal, e así foi. Salimos traballei o luz todo o día, luz día 7, e ao acabar de traballar, as 2 da tarde arrancamos pa aquí. 23 horas de viaxe, porque unhas peripecias, perdín a carteira, bueno, quedeime sen tarxetas, sen cartos no medio do viaxe, e 23 horas tardamos en chegar. Fomos poñer a denuncia a policía, un desastre. Chegamos aquí ás 2 da tarde, solo por... Estou hoxe facendo os callos con eles, mañán, e mañán ao acabar a festa ás 7 da mañán se acolle un vuelo para Suiza para poder traballar xa o viernes todo o día lá. Pero é algo que non se explica, sabes? Eu dicía que esta xente, comentaba antes a Boixante, que estos que van ao Rocío, que diste, que xente máis loca, non? Que fan... Pero cando é algo que se sinte, nada, que non... É inexplicable, por min esta festa, sabes? É algo que levas dentro e que desde pequeniño, pois, que te gusta e que sin saber por qué, pois, fales o que sea por ela. Bueno, venimos de la Argentina, mis padres eran de Moreira, acá de Carnés, y siempre me hablaban de la tradición de los callos, y hace 2 años vinimos por primera vez. Tengo acá muchísima familia, una tía todavía viva, y alrededor de 14 primos hermanos, y bueno, pudimos volver, se nos hace difícil venir por la parte económica, pero bueno, vinimos y es como volver a estar en los lugares que pisaron mis padres, ¿no? Y estoy con mi señora y disfrutando, esperando que el tiempo nos acompañe así, con un poquito de viento, pero bueno, no importa, que no llueva. Y bueno, contento de estar acá con toda la familia y disfrutando de San Cristóbal. Y la linda gente de Galicia también. Cada pouco andamos movendo Facebook e Twitter, rollos das redes sociales, que é o que ahora mismo se move máis, facendo pois comidas ali, facemos callos de Carnés, pido na zona onde vivo eu que nunca se pedía hasta este ano, e pois juntei bastante diñeiro de xente que ao mellor non conoce o pueblo, que vos dicía, pero que para onde ides tal, para que pido para o meu pueblo e tal, que é en Carnés. Toma, mira, vaite, toma 10 francos, 20 francos, sabes? Non me rompas a cabeza tal. Pero é así, é intentar traer o máximo diñeiro posible porque con un puebliño de 300 casas é imposible facer unha festa de casi 70.000 euros. Chegamos a ir. Aquí temos unha tradición de moitos anos que é virar a tella.
que facía unha señora, a Gasucha, que, sabe, subía, cando amenazaba a chuvia, e para que non chovera o día dos callos se pudera servir a todo o mundo, ela subía arriba ao tellado, e viraban as tellas, que ainda están aquí, temos conservadas, eran unhas tellas. Ela estaba un momento ali rezando, non sei que lle facía, a chuvia desparecía. E iso despois, non, a nós nunca nos choviu, gracias a Dios, o día dos callos nunca choviu. É un dito que queda aí moitos anos. Bueno, con toda a tella, que viñas a tal fulano a sacarme, viñenos aí, pillaba a tella, mas non eran tres, botabas ao revés, e depois era de sábado e non sei que a arbilla do sábado, non se sentía nada, e tiña unha medida que era da cada pa máis, que era todo detalle, e depois o mirar pa máis e dicía, bueno, ti vas por esos que legues, e eu vou pola volta, pola fonte. E o que eu non sabe. E chega a Rabois a iglesia e metei unha veliña a 7 cuartos. E dixen, yo, será mira, a ver, a Santa Cuarta, se non tomando de camión, non vai parar, que non cabe na iglesia. E dixera, non, é así pequeniña, ti vais aquí ao San Cristán e dixe de así. Entón, se montaba así, e bueno, a veces chovía algo, a veces non chovía nada, bueno, prácticamente casi non chovía nunca. A mí teñome contado que se fai aquí en Galicia, pero tense feito tamén, disquen, por Inglaterra, por aí tamén, o de virar a tella, é unha cousa, non é só aquí. Sí, é algo de, non sei, como de meijaría. O día grande, que é o día do patrón, é o día de San Cristóbal, que por eso facemos todo esto. Nos recibieron muy bien. Sí, muy bien. Y bueno, todos. Y disfrutando, que es lo más importante de esta vida, y toda mi vida escuché San Cristóbal y bueno, soy devoto de San Cristóbal. O día 10, pois a San Cristóbal, o día 10 se chovermou ás 12, unha alborada por toda a parroquia, en cambio me parece que ides a Tofións. Sí, tamén. A Tofións, aquí a Cereixo. Misas desde as 9 da mañán, misas desde as 9 da mañán. Ten moita xente ás misas, moita xente devota de fora de Carnés, xente de Camariñas, xente de Sabiñas, xente de Vimianzo, ven a traer da misa. A 1 da tarde será a misa solene coa orquesta. E pois hai tamén unha traca de bombas de Palenque, unha traca moi larga, que é famosa, todo o mundo a ir ás bombas de Carnés, porque dura máis de media hora seguido bombas tirando. Yeah.